A tarde arrancou con máis problemas para o Obradoiro. Serafovich e Spires viñan do hospital de tratar un virus. A vista de tanto contratempo, Moncho decidiu contar con Basileiadis, a pesar de non estar totalmente recuperado. A primeira parte da obra foi frouxa, a peor da temporada no Sar, dominada pola defensa de Burgos e o acerto anotador de Fittipaldo e McFadden. O descanso 31-45 con 23 puntos da mencionada parella. O Sar bailaba o son de Burgos. A volta Moncho tirou do factor anímico e meteu a Basileiadis. O grego acusou a doenza no cóbado e só anotou esta canastra, pero en defensa aportou. Aí mellorou a obra, que amais encontrou a Brozkiansky en ataque. Os galegos gañaron este cuarto, por un punto, e entraron no último 13 abaixo. E aí chegou o mellor, porque atrás Obradoiro seguiu a medrar e adiante xurdiron os novatos, Magui e Down, para enchufar entre os dous 16 puntos e meter a obra na pelexa. Este 2-1 de Down, a falta de 4 segundos, deulle opción de empatar os galegos, pero Down fallou o adicional. Logo veu a falta a McFadden. Dous tiros libres, anotados para poñer 3 arriba a Burgos, e con 4 segundos. Aí activo Obradoiro, pro empate, e isto foi o que sucedeu. Un barullo de xogada e unha mágoa. O balón mandou uno fora Brozkiansky, e con el marchou un esforzo titánico. Obradoiro perdeu 73-76.